O BNG de Ribeira vai celebrar unha asamblea aberta en Castiñeiras para falar sobre a depuradora de marisco. Estarán acompañados pola deputada Montse Prado, que informará aos veciños sobre os avances realizados. O BNG de Ribeira celebrará unha asamblea aberta o próximo venres día 13 ás 8:30 na Casa de Cultura de Castiñeiras para dar conta das actuacións feitas pola Formación Nacionalista en relación á depuradora de marisco que se está construíndo no Porto e que será o gran alarma entre a veciñanza. Dende o bloque aclaran que o seu traballo non só se limitou a contrastar a información e os proxectos co persoal técnico do Concello durante os últimos meses, senón que tamén se levou o caso ao Parlamento Galego a través da deputada Montse Prado. A este respecto, e para que a veciñanza teña información de primeira man, o venres acudirá a xuntanza, ademais do grupo municipal a propia deputada galega, que lle dará conta á veciñanza dos avances que se fixeron nas diferentes institucións. O Bloque Nacionalista Galego de Ribeira convoca a todos os veciños e veciñas de Castiñeiras a unha asamblea aberta que terá lugar o venres día 13 ás 20:30 na Casa da Cultura de Castiñeiras. En esa asamblea lles informaremos de como se chegou hasta aquí, como está actualmente a situación, e virá tamén a nosa diputada Montse Prado, que tamén informará un pouco de que se pensa facer no futuro, posto que o BNG ten colocado unha iniciativa no Parlamento Galego a respecto desta depuradora. O voceiro do BNG, Xosé Vázquez Cobas, apuntou a que non se trata de evitar que se asenten empresas que xeren riqueza no municipio, senón de procurar que se instalen en localizacións axeitadas para que provoquen a mínima afección ambiental e social. Claro que o BNG non está en absoluto en contra das depuradoras de marisco. Todo o que diga que o BNG está en contra das depuradoras de marisco, que está en contra de crear traballo, teño que dicir, eu digo sin empacho ningún, que minte. Nós non estamos en contra das depuradoras de marisco. O que pasa é que nós pensamos que as depuradoras de marisco teñen que estar emplazadas e localizadas nos sitios adecuados. E creemos que en este caso non está no sitio adecuado e ademais ten unha importante afectación ao medio ambiente, posto que isto, como todo o mundo sabe, antes era a Playa das Monxas e agora, pois, con esta depuradora, pois seguramente desaparecerá. Tampouco creemos que sea o sitio adecuado. Un porto que, como todo o mundo sabe, supoño que lles parecerá lóxico, ten que estar dedicado ás actividades portuarias, ás actividades dos mariñeiros. Colocar aquí unha depuradora de mariscos vai supoñer un perxuízo tanto para os mariñeiros como para o resto dos veciños de Castiñeiras. Porén recoñecen que a obra conta con todos os permisos pertinentes, agás coa licenza municipal, que terá que ser concedida en canto os responsables da empresa entreguen toda a documentación solicitada. Así as cousas, afirman que o máximo responsable de que a depuradora se asente nesta ubicación é Portos de Galicia. Isto está parado precisamente porque non ten o permiso municipal. Non ten o permiso municipal, pois porque non cumpre unha serie de requisitos que se lle exixiron. Eu supoño que se ten todo legal, cando teña chegado a documentación que lle solicita, pois supoño que habrá que darlle o permiso, tal e como están as cousas agora. Agora ben, eso non quita que nós esteamos en contra de que creamos que este non é o emplazamento adecuado. Tamén quero dicir que, claro, a responsabilidade maior é de Portos de Galiza, porque estamos aquí ahora falando en chan que pertenece a Portos de Galiza. Non é un chan sobre o que o Concello teña competencia, aínda que si ten competencia de que calquera obra que se faga no Concello ten que ter a licencia. En este caso non a ten.